En realidade, aínda que falamos de taxa turística, é un imposto, non sería unha taxa. A fórmula sería de pago a través da factura do establecemento hoteleiro e a cantidade, a contía, sería dependendo do nivel do establecemento. Neste momento, en realidade, a cidadanía está tendo un gasto pola repercusión do turismo, polo impacto no lixo, na mobilidade, etc. Nos entendemos que coa taxa turística o que fai o turista é colaborar neses gastos que produce na súa estadía no concello e que, polo tanto, unha parte debería ir para paliar eses gastos, pero tamén entendemos que a maior parte non debería ser para isto, senón para investir no propio sector, porque nós entendemos a taxa turística como o primeiro paso na consecución dun novo modelo turístico. Nós estamos convencidos de que o turismo é unha parte moi importante da economía desta cidade e que así debe seguir sendo, pero por suposto que ten que convivir coa veciñanza e que nós temos que facer políticas que vayan centradas á calidade de vida e á vida cotiá da veciñanza. Entendemos que non debemos promover a cuestión numérica de que chegue cada vez máis xente, senón de como é a visita desa xente, que a xente chegue ao longo de todo o ano, é dicir, desestacionalizar, e sobre todo que cando chegue o movimento de fluxo sexa por todo o concello, que non estén concentrados un alto número de persoas en determinadas rúas e que non sigan despois a visita pola cidade. En agosto temos un tipo de turismo que son grupos moi amplos e pasan só unhas horas na cidade concentrados en determinados espazos e, a veces non cumplindo todas as cuestións como de comportamento cívico que se debería. Está detectado que ese é o principal problema, digamos, que a cidadanía lle ve o turismo. A cidadanía, en realidade, en Compostela non ve o turismo como algo negativo. Hai xente incluso que traballa no sector do turismo, bastante xente, pero sí que é certo que hai determinadas cuestións que sí están empezando a xerar unha molestia que estamos a tempo de atallar para que non se convirta nesa chamada turismofobia, que a mí non me gusta nada esa palabra. Agora o importante non é o número de persoas que chega, que é importante, sino como a repartimos, cando chegan e que visita fan.